Os socialistas lalinenses reclaman dun xeito firme que no PP de Lalín haxa xa un posicionamento firme contra da incineradora. Estas manifestacións dos socialistas prodúcense logo de que o goberno do Carballiño e o PP desa localidade aprobaran por unanimidade posicionarse en contra da incineradora que se prevé situar no Irixo. González Ayer, voceiro municipal socialista, reclama ya a Crespo que abandone as teses pro incineración que defende Román Rodríguez e se una ao sentido común dun concello que ten no sector agrogandeiro gran parte do seu futuro e no turismo unha industria por explotar.